Este programa de Galicia Enteira que estamos a facer hoxe desde a Guarda, e a Guarda está íntimamente ligada co mar. Estamos no Porto, no peirao pesqueiro daqui da Guarda, e un home que tamén sabe moito deste pobo, e que sabe moito dos mariñeiros e das gamelas, destas gamelas que están aquí na Guarda, é Eliseo Alonso. El ten un libro que se chama Gamelas e Mariñeiros, pero aparte deso, escribiu moitísimas cousas, especialmente sobre o Paimiño. Eliseo Alonso, moitísimas gracias por estar neste programa de Galicia Enteira. Xa tivemos a ocasión, a fortuna de telo noutro programa que fixéramos tamén desde o Rosal. Este libro, Gamelas e Mariñeiros, quere dicir que as gamelas da Guarda son distintas, son algo singular en Galicia. Son distintas as outras, empezando por aí, non? Pero podemos considerar a estas gamelas como a cuna do berce dos mariñeiros todos, non? Aquí temos unha frota moi importante de altura, cusa caballo ao peixe espada e tal, non? Pero todo naceu alrededor da gamela, desta gamela que ademais naceu aquí, na Guardia, e despois espallouse tanto pola costa sur de Pontevedra ata Vigo, como tamén se espallou pola costa portuguesa hasta Póvoa de Varzín, o Porto, pero procedente sempre da Guardia, non? E a Guardia está moi avencellada ao seu mar, non? E nos mesmos estamos ahora aquí neste Porto Guardés, no barrio dos mariñeiros, que ten un mundo riquísimo de costumbres, tradicións, e aparte o económico da súa pesca, non? Estamos á sombra do monte de Santa Tecla, que ven a ser casi como un vértice sur dun Fisterra, e aquí chamalle esta parte de aquí o Cabo do Mundo, conoces o Cabo do Mundo, entrando xa na foz do Miño, naquela porta do Miño que chamaban os románs Ostium Mini, aqueles romanos tan larpeiros de lampreas, sables, salmóns, que hoxe siguen pescándose aí nesa antesala da sanidade para que os peixes poden remontar o río para desovar. Ese Miño que tamén coñece vostede, o pai Miño que tamén o coñece vostede. E, bueno, tamén teño escrito bastante sobre o pai Miño, non? Claro. Hai moita historia aí que sería longuísima de contar, non? Desde este Miño que se chamaba Minium, Bainis... Eliseo, neste libro vostede fala das marcas que teñen as gamelas, que son unhas marcas tamén moi singulares, logo as veremos na pantalla, e tamén fala vostede dos mariñeiros, das xentes da Garda, e fala do tío Santiaguiño. Que foi o tío Santiaguiño? O tío Santiaguiño foi un mariñeiro moi famoso que había aquí, sabía uns contos preciosos que el recollera ou outros inventaros el. Era quizás un dos mariñeiros máis típicos aquí da Guardia, igual que outro que tamén morreu, que era Manuel Cadilla, que me deu moita información a mí sobre os mariñeiros da Guardia, e casi todos os mariñeiros colaboraron comigo, non? Quanto ao asunto das marcas, ven sendo como unha heráldica popular que teñen os mariñeiros de aquí. Teñen únicamente o aquí da Póvoa de Varzín, e moi poucas comunidades mariñeiras teñen esta personalidade das marcas, non? Eles inspíranse para facelas ou ben sea na estrella de mar, na vela, en fin, moitas cousas relacionadas co mar, non? E dai estilizan as marcas como se poden ver despois. Entonces, a heráldica quer decir que o fillo máis novo hereda a marca do pai, non? E os outros van variando as súas, como chaman eles un pique, que é unha raíña ou un añadido ou tal, non? Entón, cada marca é totalmente distinta unha da outra, non? E con iso, pois, identifican os seus pertrechos, remos, mastros... Sí, todo pertence á mesma gamela, non? Todo pertence ao mundo da... Hai outro tema curioso neste libro, que é esas especie de plomadas que teñen para pescar e que aínda seguen a facer con pedras, non? É de un xeito moi antigo. Ese é totalmente antigo, se chaman como se prolongásemos
a prehistoria na súa edade de pedra aquí nesos traballos do mariñeiro, non? Eles chamalle pedras ou callaus de pescar, non? E fai unhas moscas exactamente moi parecidas ás dos machados do paleolítico, non? Sí. E utilízanas para como pesos de rede, se o diámetro na parte menor, ou se é paliñas, se é na parte maior, non? Según o seu uso, así emplean, non? E sacamos un seixal que había aquí, perto. Pero seguen a facerse, non? Ainda seguen a facerse. Sí. Ainda faen algunhas ovellas, algunha por aquí, nalgúna gamela, non? Non, estes xa son, parece que son máis modernas. Son máis modernas, xa. Xa teñen aquí unhas plomadas, pero bueno, buscaremos en algún sitio ten que haber. Haber algunha por aquí, sí. Bueno, pois, Eliseo Alonso, moitísimas gracias por estar novamente en Televisión de Galicia, na súa televisión tamén, cando queira, xa sabe que... Moitas gracias. Agora, se lles parece a todos vostedes tamén, achegámonos ata este monte que temos ás nosas costas, é o monte de Santa Tegra. Ali estivo a nosa compañeira Tareixa Buín e fixo a seguinte reportaxe con un home que tamén sabe moito. Me parece que aquí o coñece Portamuxe, non? Sí, o conoce, sí, el sabe de aí do... Vostede coñece a Damuxe? Do monte, sí. Bueno, pois imos ver que nos contan Tareixa Buín e Tamuxe deste monte de Santa Tegra e tamén do seu castro.